Paula da Pena converteuse na protagonista indiscutible da fin de semana e todo a raíz deste feito. A xogadora do Viajes Interrías de Pontevedra negouse a participar no minuto de silencio que se gardou polo falecemento de Maradona antes do seu partido contra o Deportivo da Coruña. Eu entereime de que había que agardar un minuto de silencio cando iba no coche de camino a coller o autobús, que foi unha compañeira que dixo que a Federación Española sacou un comunicado conforme había que agardar ese minuto de silencio por Maradona, entón xa dixen eu non vou facelo. Foi xa no campo cando o cuerpo técnico e algunha xogadora estaba comentando, eu dixen se teño que dar a espalda e sentarme no chan, fago. E así foi, cando vino a árbitra e dixo minuto de silencio por Maradona, xa me xirei e senteime no chan. Esta futbolista de tan só 24 anos tiña claro que gardar un minuto de silencio polo falecemento de Maradona ía en contra das súas ideas feministas, xa que para ela ser deportista vai máis aló do que acontece no terreo de xogo. O xoves foi 25N, día de la eliminación contra a violencia machista, e polas víctimas non se garda un minuto de silencio. Entón, no momento que eu me entero de que a Maradona sí que se lle garda un minuto de silencio, digo, non pode ser. Entón, sobre todo que a historia de Maradona detrás do fútbol. Entón, cos meus ideales feministas que van totalmente en contra do que fixo Maradona, pois eu non podía homenaxealo. En poucas horas a decisión de Paula da Pena deu a volta ao mundo e diferentes medios internacionais fixéronse eco desta noticia. E aínda que foron moitas as mensaxes de apoio recibidas, a xogadora pontevedresa sufriu tamén ameazas de morte. Ao principio foi todo mensaxes de ánimo, de apoio, de cariño, de orgullo, e logo, cando chegou fora de España, empezaron as amenazas de morte, amenazas a compañeiras de equipo e amigas. O acoso recibido nas últimas horas obrigou a Paula a poñer privadas as súas redes sociais. Así é todo, a pesar de todas as consecuencias que tivo este feito, a pontevedresa asegura que o volvería a facer. Volvería a facelo as veces que fixera falta, porque creo que fan falta referentes e xestos así para que a xente abra os ollos e que vexa que por ser futbolista non se debe permitir que se fagan esas cousas.